O proxecto Aula do Mar é un proxecto de integración social destinado a persoas con enfermidade mental no que traballan todas as habilidades cognitivas ou emocionais que teñen ao mellor mermadas por tema da enfermidade. O que facemos neste programa de Terapia Mar é un recorrido por toda a historia mariñeira, porque moitos dos nosos usuarios pois están conectados de algún xeito á vida mariña, ben por os seus familiares ou porque algún deles tamén estivo embarcado, e tamén unha serie de actividades terapéuticas á man, escritas, a través de fichas, de foros, de xogos de rol, que sempre invitan a unha reflexión, invitan a que logo falen entre eles, e dentro diso traballan todas esas habilidades como é a concentración, a memoria, o traballo en equipo, esa cohesión grupal que é tan importante para eles, para as propias persoas diagnosticadas de enfermidade mental, que lles axuden tamén a vivir en sociedade. A actividade de Creamar consiste nunha serie de talleres de formación, todo feito artesanalmente, é dicir, dende o cortado das tapas, a pintura á man, todo moi terapéutico para que estén en contacto ca natureza, co mar e ao mesmo tempo que aprendan pois a traballalo, non? Moitos dos nosos produtos son feitos con barro, á man, e todos os elementos que saen de aí, esas obras de arte, como nos gusta chamalas, pois ao final van destinadas a unha exposición. De feito, hoxe podemos ver unha exposición recén posta desta Aula do Mar, concretamente en San Cibrao, onde están expostos moitos dos produtos que eles desenvolveron. A actividade de Coidamar contempla unha serie de talleres como son as limpezas en praias, o tema de reciclaxe tan importante para coidar o noso medio ambiente e todas aquelas actividades que conlevan unha mellora do noso mundo. A categoría de Exploramar consiste nunha serie de actividades lúdicas onde os nosos usuarios participan en actividades de integración social a través de excursións e a través de visitas a todo o gran patrimonio costeiro que hai na Mariña Ortegal. E a categoría O Camiño e o Mar é unha categoría na que elaboramos unha obra de teatro que se titulaba así, O Camiño e o Mar, e tiña como base o destino a Santiago por todos os povos da costa da Mariña ata chegar a Santiago. Coñecín o proxecto Aula do Mar da Mariña nunha das visitas que fixen este mes a esa zona, un proxecto que é pioneiro de integración social que pois pon en evidencia a importancia que ten o mar non solamente para a economía das zonas costeiras, senón que pon en evidencia a capacidade que ten o mar para conectarnos con o territorio e para conectarnos con o patrimonio material e inmaterial que o mar nos dá. Polo tanto, non me queda máis que felicitar a María José, felicitar a todo o seu equipo por esta iniciativa que desde a Consellería do Mar apoiamos, xa non solamente económicamente, senón que é unha fonte de inspiración para todos nós. Estamos seguros que tamén será unha fonte de inspiración para outros territorios e esperamos ver aulas do mar como esta por toda Galicia, porque non por toda España. Moitas grazas. O noso máis sincero agradecemento á Xunta de Galicia, que a través da Consellería do Mar e o GALP a Mariña Ortegal, xestionando os fondos europeos, fixeron posible a creación da nosa Aula do Mar, a primeira Aula do Mar inclusiva de Galicia, Aula do Mar a Mariña.